ollos traen luz e traen calor. Tiro unha moeda da fonte dos desexos desexados. Tiro unha moeda ao aire que me diga por que porta vas entrar esta noite. Ser profesional da música hoxe en día é un acto de valentía, primeiro porque xa non tes, non hai case un soporte fiscal que se adapte ás necesidades do noso sector, non? Entón, casi todo o mundo ten que decide ser profesional disto, ten que completalo pois coa docencia ou con outros traballos, ou tocar en unha chea de banda, se ten sorte, para poder sobrevivir. Entón, desde o momento en que eso non está arreglado, pois xa dá que pensar. Con respecto da lingua, é dicir, son os grupos de música tradicional os que aguantaron máis ben o tirón e algúns de rock, aparte das, evidentemente, das grandes figuras que ahora mismo están a tope como proxectos que son socialmente activos e que representan pois casi unha ideoloxía como tal, como o caso de SES, que é como unha revolución que xorde a través da canción de autora, neste caso, con unha implicación moi grande a nivel social, e que motivou aos estudantes e que fixe un traballo fondo para chegar aí. Logo están figuras como Mercedes Peón, que levan toda a vida facendo algo que é alucinante e que é moi difícil de chegar a xente, porque tampouco se programa tanto aquí, se programa máis fora. Xavier, evidentemente, que, como digo eu, é o Justin Bieber da pandeireta, e o que representa el. E despois está todo ese submundo que de repente ten ao mellor un pico de visibilización, pois que chegou o tempo das mulleres, e algunhas mulleres, por fin, parece que se empezan a visibilizar, pero non hai soporte. Explícome, non hai un soporte de visibilización da música galega no noso país, porque a Radio Pública Galega si ten un soporte para os grupos galegos cando sacamos un disco, e si nos entrevistan, e si nos pinchan na Radio Galega 2 despois de Bertín Osborne ou despois de outros tal, pero non hai un soporte que diga, esta é a nosa Radio Pública Galega e nós vamos a pinchar artistas galegos, en galego evidentemente, que hai moitísimos, e tamén en outras linguas, que tamén os hai. Pero é a nosa radio pública dos galegos e galegas e pinchamos todo iso. Entón, aínda que logo poidas ter un programa dentro da radio pública que pinche outras músicas do mundo, de outros territorios, con outras linguas, incluso linguas minorizadas, ou que ti queiras, bueno, estou falando disto como se eu soubera como hai que facelo, non? Pero, bueno, non sei cal é a clave, pero sei que non hai un soporte para darnos a coñecer, para que acceda ao que sería o noso público natural, que é o público que vive e consume na Galiza. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Despertaban as encrobas mentres as lobas soñaban cun roteiro de esperanza para toda a súa manda. Unha parola coa xente nas paradas de cada bairro, nun andel ou nunha beira, na sombra de cada carballo. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. La
de Berrogueto, eu fixera, que para min é o primeiro paso da profesionalidade, eu estuve en diferentes agrupacións que estaban vinculadas ao pobo, a banda de Gaita Robaleira, Estelas da Noite, que era un grupo de música tradicional, e ali conocín a Xavier, empecé a cantar con él, moi mal, polo que moitas veces lembramos os dous, sempre me di, galego, como mostra aquelas grabacións que sería de ti, eu casi mellor non o fagas. Polo tanto, non nacemos aprendidas, nin falta que fai. Falo de Xavier Díaz. Sí, falo de Xavier Díaz, que é o meu compañeiro. Fixéramos, tocara con él en un grupo que se chamaba Rumbadeira, donde él non cantaba, porque non quería cantar. Eu decía, tens que cantar, e ele decía, non, cantar non me apetece cantar, non. En ese grupo cantaba Alex Insua, que tamén é outro compañeiro co que eu tamén me formei e co que sigo tendo un vínculo de amizade e moi especial. E ali nos criamos, estaba Josiño, estaba Roberto, Carlos Xosé. E despois saín dese grupo, vime para Compostela, comecei a estudar, aí xa se me abreu a min a mente, a coñecer a outra xente, a xente dos que están agora no Sonoro Machine, que antes estaban en La Matumbá, Manolo Maceda, coñecín tamén a Roberto Grandal, que tamén estábamos todos vinculados ao mismo sector da música asociada tamén moito á festa. E xurdeu o momento Berrogueto, no? En Berrogueto buscaban unha voz, alguén que pudera sustituir as que eran as pandereteiras de Cantigas e Agarimos, pero nunha persoa soa, e buscaban unha voz que pudera tocar outro instrumento. Entón, eu de voz non daba moito pego, pero tocaba gaita, non o facía mal, agora fago fatal porque levo moitos anos sin tocar, e agora todo o mundo toca que flipas, e daquela tampouco cantaba especialmente ben, pero como tampouco había moita xente, sabes, que se dedicara a cantar profesionalmente, agora hai moita xente que canta moi ben, pois estamos falando de fai 20 e pico anos. Eu tocaba gaita, podía cantar, e además tocaba o piano, e entón tamén podía cubrir esa parte armónica. Entrei no que daquela lle chamaban o Dream Team, no? Porque eran como entrei de cabeza na profesionalidade que hoxe en día, 20 anos despois, 20 e pico anos despois, é como moi complicada. Entón, tiña 23 anos e entrei nunha banda profesional, un pouco de rebote, por sorte, porque meu irmão tocaba na banda, porque buscaban unha muller con esas características e eu era unha delas, como podería haber outras, claro. Pero coincideume. Non sei por que, non sei como, non sei onde, non sei cando, pero entre fosco e lusco seguirei aquí agardando. Dime por qué, dime como, dime onde, dime cando. Sabes que entre fosco e lusco seguirei aquí esperando. Había como dúas vertentes. Por un lado estaba a música tradicional, o que nós entendemos por música tradicional pura, e daquela había como moito purismo dentro da música tradicional, e había como un xeito moi de arraigarse ao máis puro. Logo estaba o folk, ese folk máis celta, no? que estaba representado en grupos máis como Milladoiro ou Luar na Lubre, e logo daí saiu de Berrogueto, houve aquela escisión que era aquel matocongrio onde estaba Carlos Núñez, que xa se proclamou como un solista dentro da música popular, folk, ou non sei como lle podes chamar, pois non teño nin idea. E despois nace Berrogueto, no? Que é unha banda como de fusión, con miras moi grandes, como cara a moitos sitios distintos, con unha creatividade brutal, porque era unha banda, e porque a gran creatividade se dá sempre nunha banda. É dicir, que non é a cabeza, non é senón que hai moitas cabezas. E, bueno, e deuse moita maxia. Como paseados en aire, atravesando camiños, vives no teu mundo alleo, fuxeste teu destiño. Se te canto non me escoitas, se te chamo non respondes, non me colles nem me deixas, non me colles. Houve moita
foi moi boa etapa para a música. Estamos falando de que o sector musical estaba atravesando un bon momento e iso sempre favorece a creatividade, porque hai que ser sinceros, se non houbera soporte económico e non houbera concertos e ni nada, pois a mellor sí se podría dar, pero non creo que tuvese non creo que se prolongase tanto no tempo, no? Como aguantou Berrogueto dentro do panorama. Pasa que eu creo que Berrogueto foi unha banda especialmente sincera, porque cando decideu que non tiña nada máis que dicir, plantou en un gran momento da súa carreira, que foi despois de que entrou Xavier, que eu creo que estaban en un resurdir moi potente, pero decidiron deixalo, foi na crise pasada. Procesos de vida, no? Que igual que Berrogueto deixa a súa carreira cando non está en mal momento, ao contrario, está en un momento bo, creativo, pero que dáse conta de que os camiños xa remataron, pois o meu camiño con Berrogueto rematar. Eu necesitaba descansar. Tiña tantas ganas de descansar, necesitaba descansar. Descansar levábame, pois eso, a parar. De feito, fixen, despois de deixar Berrogueto, que foi a finais do 2007, fixen un disco que se chamaba Benzón, que foi no 2009, un ano e pico despois, que non toquei en directo. É dicir, necesitaba descansar. Eu sempre paso por eses procesos. Bueno, e despois xa levoume a facer outros proxectos. Pero sí, foi por cansancio e porque, bueno, eu xa non tiña moito máis que decir ali, no? Creo que tamén é honesto. Despertaban as encrobas mentres as lobas soñaban cun roteiro de esperanza para toda a súa manda, unha parola coa xente nas paradas de cada bairro, nun andel ou nunha beira, na sombra de cada carballo. Mentres tanto ti e máis eu mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento, roubamos palabras ao vento, tecemos con elas o amor. Despois de Benzón, é cando vamos a Cada Canto, non? A Cada Canto xorde dunha conversa que eu teño con Xavier e que lle digo, veña, vamos facer un disco xuntos, e díxome, este é o momento, porque logo eu vou volver á pandeireta e vou me tirar a pandeireta porque é o que me apetece. E eu lle digo, bueno, pois eu como vou a seguir na música de autora, pero igual experimento con cousas un pouco máis cara ao pop, pois veña, vamos facer un disco aí que nos apeteza facer os dous, que tiñamos en mente, e evidentemente tiñamos claro que queríamos facelo con Guille, entón os tres pensamos nesa cuarta persoa que ao final decidimos que fose Xosé Lois, e Xosé díxonos que sí, e fixemos ese disco, A Cada Canto, que ten dúas entregas, unha máis extensa que é A Cada Canto e outra un pouco máis pequena que é A Rosa da Dina e que é un musicario de Rosalía de Castro. E ancora sorrindo canto, aunque ora canto con brío, tanto chorei tanto como as auguiñas dun río. Tiven en pasados días fondas penas e pesares, e chorei vaguas tan frías como as auguiñas dos mares. Tiven tan fondos amores e tan fondas amarguras, que era fonte de dolores, nacida entre penas duras. Ora o río, ora contento,
polas irás cantando, vendo donde ven o vento, cando vou levar o gando. ora con grande sosiego durmo na beira das fontes, Durmo na beira dos regos, durmo na punta dos montes. eu ben sei desos secretos que se esconden nas entrañas, Que rebolen sempre inquietos baixo mil formas extrañas. eu ben sei desos tormentos Que consomen e devoran, dos que fan xemer os ventos, dos que morden cando choran. Nordestinas, pois, se ordenou na Central Folk, que primeiro foi de Lalín e logo viñamos a Compostela. E, bueno, tanto Uxía Pedreira como a min apetecíanos moito pois, reflexar o noso norte, aqueles cantos de taberna, aqueles xeitos de estar, de sentir e de comunicarnos que tiñamos. E nada, pensamos que nos encantaría facelo con un piano, non? E o pianista que nos viu a cabeza naquel momento era unha berraba de novo, máis novo incluso que a nós, con unha enerxía rompedora, e fixemos ese Nordestinas que nos trouxo moitas alegrías. Eran os nosos cantos, eran cancións propias, pero tamén había cantos que se cantaban nas nosas zonas, eses cantos que para nós eran especiais e os levamos a esa estética. E, bueno, deu-nos moitas alegrías. Despois decidimos pechalo amistosamente e decidimos zanxalo nun teatro principal de Santiago de Compostela. Empezamos no teatro principal de Pontevedra, creo que foi un 11 de marzo, porque teño moi boa memoria para as datas, e fechamos pois nun inverno do ano debeu de ser do 2008 ou algo así. falou de amores, E falar de amor, ai, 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 e falar de amores, e falar de amor. O Benzón era o meu disco de tránsito, como sempre digo, un disco que non toquei, un disco de tránsito que fago dende o máis do amor máis profundo á música tradicional, e logo xa empezo é moi acústico, con moitos arranxistas, logo hai temas xa de autora, e despois está entro de cheo nunha estética dun pop así como acústico, un pouco sofisticado, con cheiro galego e esta Matriarcas, pois que foi ese vídeo tan polémico que para algún, non creo que fose ni siquiera tan polémico. O Gallao era máis polémica sobre todas as cousas, porque eso, cando hai debate, que avanzamos como sociedade e que temos cousas que dicir e que non opinar o mesmo é xenial, senón que eso nos leva sempre a crear novos espazos, non? Nada, eu acababa de ser nai da miña segunda filla e é un canto de amor ás mulleres. A polémica máis gorda foi que estaba centrado na maternidade, e eu estaba na reivindicación non da maternidade, sino do amor ás mulleres, non? Evidentemente, eu creo que é un vídeo máis centrado nos cuidados, non? E as mulleres son as donas do cuidado, é dicir, os cuidados son necesarios e están nas mans das mulleres durante o que eu lle chamo todo o noso matriarcado, non? Pero non só son os cuidados físicos e emocionais, sino tamén os soportes das casas, da xente, están nas mulleres, e iso foi así durante moitos anos, e estamos na procura de mudalos, non? De que eses cuidados pasen ao masculino tamén e se visibilicen. E iso trouxo polémica, e está ben que haiba polémica. Tamén, non sei se a polémica foi tamén porque eu saio dando peito no vídeo, pero, bueno, está ben. A min gústame estes debates, creo que son necesarios e aínda nos quedan moitos por facer, se non sei se en forma de canción ou como.
comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. E despois, Guadi, adiantaste aos tempos que vivimos e cheganos que o mundo está parado. Parar parou agora. No 2016 ainda estaba a cousa, ben? Ti crees? Eu creo que xa estábamos nun proceso de parado, de parado de debate, isto, de estar movéndonos, no? de que había que estar xa na revolución, ainda que eu creo que no 16 empezábamos a estar un pouco en revolución, no? Saímos do bipartidismo estatal como para entrar en outras cores tan diversas como as que temos agora e que nos decían que non todos tiñamos que pensar do mesmo xeito, no? Que había xeitos de estar no mundo que podíamos entendernos e que nace de aí os egos da revolución, viste roupa cinguida, no? Vamos demasiado apretados para facer a revolución, escalas en modo maior, todo parecía super amable e todo, copan todos os shows, no? É dicir, vamos a rasgarnos un pouco as vestiduras e a poder entrar os que nunca tuvemos nada que dicir, no? Pois é algo así, no? Nace de, o mundo está parado, vamos a movelo, a ver se o movemos. Os egos da revolución están roupa cinguida, escalas en modo maior copan todos os shows, describen un mundo invisible partido por 4, prometen que os demos e os anxos son da mesma cor. Eu nací nun pobo do norte que se chama Cedeira, hai 46 anos, é dicir, no ano 74. Cando penso nos recordos que me asocian ao meu pobo, moitísimos deles están asociados á música e, en concreto, todo o que está asociado á música está asociado á miña familia na figura de meu pai e de meu irmão, no? Na miña casa o meu pai poñía moita música clásica, tiñamos un plato de vinilo onde había unha colección de música clásica e xa despois, posteriormente, moita música galega. O galeguismo era moi presente na miña casa a través do meu pai, e logo o meu irmão empezou a tocar o acordeón moi noviño, con 9 ou 10 anos, e tocaba cancións populares, moita cousa na tabernas, cantábase moito en Cedeira nas tabernas, e había moitas agrupacións vinculadas á música, coros, bandas de música, posteriormente xa cando eu empecé a tocar bandas de gaita, grupos folclóricos, e é un pobo moi musical. Bueno, en xeral o norte é un pobo moi musical e está moi pegado tamén a Ortigueira, que tamén era berce de gaiteiros e gaiteiras. Ese asociado á música é o que teño na miña cabeza. Por un lado, todo cantado asociado aos cantos máis populares de taberna e o tocado asociado á música clásica e a música tradicional a través das gaitas. O meu pai é fillo de mariñeiro que nunca foi ao mar, polo tanto foi sempre empresario de Pimex. Tuvo primeiro un bar, que eso xa dá unha perspectiva de como é un bar nunha vila mariñeira, e despois tivo unha ferretería. E miña nai é filla de labregos, labrega, de nacemento, a 15 kilómetros, ela críase na Barqueira, nun pobo que está a 15 kilómetros de Cedeira. Posteriormente, moi nova, como aos 16 anos, traballa nunha farmacia, polo tanto, despois de traballar nunha farmacia, nun bar, nunha ferretería, miña nai é unha deusa para min, porque sabe absolutamente de todo. Entón, ese mix de meu pai e miña nai é bastante carismático, porque o mar dá unhas cousas que son como cousas moi inmediatas, o consumo do produto, venda e consumo outra vez, e a terra é planto, semento, deixo que medre, miro o ceo a ver se chove, se non chove, que tempo fai, penso nos veciños para ver se me axudan logo a apañar. Entón é como ese mix de
de contrarios, non? Miña nai e meu pai que bueno, que é o que nos fan medrar a nós nesa familia de 6. Sí. Sois unha familia moi metida na música. Sí, porque meu pai era músico aficionado e segundo él non sabía nada de música, entón quería que nos aprendéramos música. Entón fíxenos aprender un pouco a cada un dos 6. Todos gustamos moito da música, cada un relacionase ao seu xeito, non? Profesionalmente está meu irmão Santi, que estuvo comigo en Berrogueto e agora sigue traballando na música. A miña irmá pequena, que tocou tamén, canta tamén, e tocou en moitos grupos de música tradicional, e tamén é mestra, e tamén mestra de música. Uxía, non? Sí, Uxía. E despois eu. Somos os 3 así que... E o meu irmão Roberto, que tamén se dedicou á música, non profesionalmente, pero tamén bastante vinculado, sobre todo no pobo. Eu vou saltando pedras que fan o meu camiño, procurando un sosego para deixar pensar que o aire que respiro inspira máis conspira, un paso e outro paso para poder chegar. Vou saltando pedras que fan o meu camiño, procurando un sosego para deixar pensar que o aire que respiro inspira máis conspira, un paso e outro paso para poder chegar. Emisoras como Radio 3, crees que lle prestan atención en xeral, están ao loro do que ocorre no noso país? Porque tamén é unha radio pública, claro. Sí. E a televisión, por suposto. Que debería de haber unha maior representación dos territorios que non están centralizados ou que non están na lingua maioritaria, evidentemente. Pero, bueno, xa para min é unha premisa que ten que partir lexislada por lei do goberno estatal. É dicir, non é normal que en Andalucía ou en Madrid non se coñezan as linguas oficiais que hai no Estado e non se saiba como flúen, que cousas hai, que poden ser linguas igual de interesantes que outras linguas globais, como pode ser o castelán ou o inglés, que son as linguas que predominan nas músicas da maioría dos españois e das españolas. Pero, bueno, eso está claro, así será. Eu creo que durante moito tempo, por desgracia. Por desgracia. Se non hai un cambio de estrategia político-social que vaya da man con todo o que ten que ver coa difusión. Pero xa che digo, eu estou supercentrada en que é aquí neste territorio onde nos temos que posicionar aquí para poder dar o salto. Se non hai cotas legais dentro dos territorios, pois as linguas que son minorizadas non van a chegar, pois polo que sexa. Senón que isto dera a volta, e a xente dixera, non, eu vou a un festival pois porque quero ver a Xavier Díaz e vou a pagar o que sexa, que é así, que sabemos que se pagan eses tickets, ou por criterios máis de marketing, ou empresariais. Pero aparte, ten que haber outros criterios, aparte dos empresariais e os económicos, evidentemente, se un festival que ten unha subvención pública pois terá que decir, bueno, pois este festival é un festival público, un festival privado en este tanto por cento e público en este tanto por cento, e a representación pois dos artistas galegos pois ten que ser X, non? Para min, quero dicir que ten que haber certas cotas onde todos estemos tal, pero eso ten que ser, pero tamén, cuidado, porque a nosa calidade está á altura de moitos outros artistas que cantan en outras linguas sin ningún tipo de problemas. É dicir, vamos a dar a calidade, é dicir, teño clarísimo. Algo moveuse, pero, bueno, non todo o que deberamos. Vas nun barco e eu vou dun salto, ti non guías e eu vou sen máis, e nas noites
Inmersión é probablemente o disco que máis me marcou de momento de todos os que fixen, porque é un disco no que eu quería facer un plurilingüe desde facía moito tempo, con linguas minorizadas e non tanto, porque estaba o portugués, estaba o castelán, evidentemente que son linguas globais, pero a mí me apetecía poñelas todas como no mesmo raso, non? É algo do que falábamos antes, é dicir, hai que darlle visibilidade ás linguas minorizadas, pero non hai que poñelas nin por derriba nin por debaixo, sino á mesma altura. É dicir, estamos aí porque todos comunicamos, porque todas temos cousas que decir e porque realmente somos irmás, non? Estamos unhas ao carón das outras, non? E entón pensei como podía facelo. Podíase facer a través de músicas populares das zonas, pero eu xa non estaba nesa película. Entón pensei que a través dos meus temas, que xa soaran, darlles un cambio, leválos a ese mundo diverso de todas esas linguas, con artistas deses sitios, uns moi conocidos, outros non tan coñecidos, e darlles un novo toque, non? En principio íbamos a facelo aquí na casa, iba a ser un disco superacústico, e ao final, pois, é o que Immersion, que nunca será o disco perfecto, nin falta que fai, sino que será un disco de verdad, de superverdad, donde nos deu moitas alegrías, como ese premio a realidade plurilingüe, que, bueno, que tuvo así como moita sona e que realmente non é un premio tan importante, pero é un premio necesario se se visibiliza nunha acción cultural, non? Que era a nosa. A nosa foi unha acción cultural. Ese premio fora dado a Eroski, que é unha acción de capital, e a Microsoft, que son tamén empresas grandes que visibilizaron as linguas e que as puxeron dentro dos seus sistemas. Non sei se vos acordades do aquel etiquetado de Eroski, nas linguas do Estado, e era a primeira vez que se daba un proxecto cultural que non ten cartos este premio, pero, bueno, ali nos fomos a Madrid a collelo. O que pasa que, ao final, todo o que ten que ver cos premios é polémico, non? Porque os premios só son iso, premios. Visibilízante, algúns fanche máis ilusión, outros fanche menos, a xente que chos dá, pois dachos, ti vas a recollelo se queres ou non, hai xente que non o recolle, hai xente que xa non se presenta e que me parece moi ben, e bueno, son premios. Se cadra, se tuveran cartos, pois ao mellor serían máis guai para poder seguir facendo o que facemos, pero por outra banda igual eran máis polémicos incluso, non? Allà on dormen els vents i la nit s'hi fa el seu llit, dormint plàcidament una filla sobre el pit. Temps que passa i no s'atura, no demana consentiment. Temps que pren partit, fent covard el més valent. Mentrestant, tu i jo, cosint fronteres en ponts, dibuixem un nou mapa, obrint barreres amb flors. Mentrestant, tu i jo, cerquem mirades de fe, robem paraules al cel, teixint amb elles l'amor. Despertaven a cinc robes, udolaven i somiaven per un camí d'esperança que salvés a la camada. Les paraules, la gent a les parades de cada barri, a l'andana innocent tenim converses per jugar-hi. Levas unha morea de premios, Guadi. Sintes ben tratada pola crítica, polos compañeros da música, pola sociedade en xeral galega? Súper. É dicir, eu creo que son probablemente unha das artistas máis non de masas, non son a que máis tiques vendo, nin a que máis discos vendo, pero das máis queridas do país. Bueno, polos compañeiros e compañeiras dende logo, e pola crítica tamén, e polo público tamén. Eu síntome super afortunada. Bueno, eu escribo no meu imaginario, no? Que é moi particular, e non escribo especialmente ben. Quero decir, non me considero boa escritora. Vexo tantas compañeiras que son unhas grandes e compañeiros que escriben que flipas.
eu escribo estas letras porque son as que me moven, as que forman parte do meu imaginario, e o que me gusta é que cada persoa que o leva a algún lado, non? Hai letras super evidentes como Matriarcas, non? Ou neste disco Costuras, pois, o que achegar, que son cousas que son bastante obvias, pero logo hai moitas que se levan a moitas interpretacións e que debe ser así, non? Porque eu creo que, ao final, é do que se trata, non? De que a música te traslade ao sitio onde... A música é evocadora de por sí. E a música ten identidade e ten un selo, non? E eu teño o meu, é dicir, para ben ou para mal, é o meu selo, non? Es unha muller cercana, vale, es unha muller agarimosa, e Sí. o público percibe eso, non? Eso non necesitas guardaespaldas cando sales do escenario, ni nada de eso, non? Es un artista que baixa do palco e xa sigue sendo a mesma persoa, non? Sí, eso faime graza porque este ano tuve unha anécdota moi boa, saín con isto da COVID, que todo parecía tal, non é para que a poñes, pero vouche a contar. Saio dali do escenario da Cidade da Cultura e hai unha persoa que me saca en volandas, no? Cando había eran creo 180 persoas, que tampouco se me iban a botar en riba, e eu tuve unha sensación, dixen, mi madriña, pero que pasa? Claro, estaba ali mirando, non, claro que non se me vai a botar en riba ninguén. A mí gustame moito a xente, e gústame saber que é o que a xente, que lle move a xente, que sinte a xente. Por eso eu creo que tamén o de ser mestra e ir á escola, a escola é o máis, é o pálpito de realidade máis forte que temos, é ese, o que falaba antes tamén coa outra xornalista, ese presente continuo, é o futuro, é dicir, nas escolas é o pulso de realidade máis importante que temos sempre. E a xente é o máis real que temos, polo tanto, cando ti escribes as túas historias, pois escribes para un público maior ou menor, pero real, non? É dicir, que existe. Se eu escribo para o público do meu país, pois teño que coñecer a esa xente. Escóase polas costuras e así toda a cordura. Escóase polas costuras e así toda a fartura. Costuras, que che decía que o meu novo disco é un disco feito de 10 cancións que fago algunhas con meu compañeiro Carlos Abal. Hai dúas poetas, Marina Ural, unha poeta que non escribe libros, pero que fai poesía, que tamén fai proxectos teatrais e dirixe escena, incluso escenas inclusivas e escenas diversas, e despois Antía Otero, que xa é unha poeta máis recoñecida. E nada, é o disco que quería facer, un disco que son 10 cortes, que van de min ao mundo, que falan de cousas como a dor física e as contradicións, e o amor e a liberdade, o concepto de liberdade, e creo que é un disco bastante luminoso. Recórdame ao Espírito de Lúas, aínda que é un disco moi distinto a Lúas, non? Con outra enerxía, con outra madurez. Pero bueno, conéctame un pouco con ese espírito que sentín en Lúas, porque o mundo está parado, que sempre será o meu disco, aínda que Immersion foi o proxecto máis emocionante polo que representaba. O mundo é un disco moi intimista, moi meu, pero a enerxía, recórdame aquela enerxía que tiña en Lúas, esa ilusión, ese abrirme. Bueno, estou contenta con Costuras, sí, moi contenta. Eu lanceime a facer este disco neste momento, sabendo que estábamos nun momento duro, porque era o disco que tiña feito. Polo tanto, se eu fago este disco e deixo, pasan 6 meses por riba del para sacalo, igual non o quito, porque me coñezo e digo, isto xa non é o que quería dicir, xa non o quero dicir así. Por eso o saquei. Que esperamos? Pois que COVID, que parece como o nome dunha mascota, non? Creo que acabaránse facendo mascotas en forma de virus que poñan COVID e que incluso digamos, ai, que riquiño, COVID. É moi bonito, É bonito, sí. Incluso pouca culpa ten COVID, realmente. Que COVID, pois nos vai dando unha tregua grazas a ciencia ou non sei a quen, pero que nos dé unha tregua e que nos permita pois volver
aos palcos na medida do posible. Esa é a miña esperanza, que todo volva a coller outra inercia. Vai ser distinta, nada vai volver a ser o mesmo. Creáronse palcos diversos con COVID. Deuselle difusión tamén a proxectos máis pequenos, que ao mellor ninguén programaría se houbera eses palcos grandes, porque non habería cartos para eses proxectos, pero que tamén forman parte da nosa cultura e que tamén son necesarios. Pero sabemos que os proxectos grandes, que vendían moitos tickets e que eran moi importantes tamén, sufren o seu retroceso e vai ser duro volver a vender tickets. Entón, é como dicirlle a túa xente, seguimos aquí, veña, axudádenos, temos forza, seguimos creando, seguimos facendo música, queremos contar con vos, non? Non sei, isto é como a chamada que eu levo chamando a todo o mundo a consumir ese produto de achegamento, non? Ese produto local, a paisana que vende a verdura no teu barrio, a que fai aquelas sacas bonitas que che gustan, que son artesanais, que podes pagar un pouco máis por elas, pero que non vas a pagar o transporte de Amazon para chegar a túa casa e que non vas a contaminar, e que, bueno, todas esas cousas que eu creo que cada vez caen como máis de queixón e que tamén espero que caigan coa música, non? É dicir, que a xente se achega as nosas músicas a diferentes palcos e que faga uso da cultura que nos representa con naturalidade e compromiso. Limpo as miñas lágrimas se penso que esta noite chegarás. Xuro que se tratas de achegarte, de ti me apartarei. Imagino chakras nos bares onde danzan os chamáns. Enerxía limpa sen impostos que non teña que pagar. Pode que acepte a tua presenza por non saber onde escapar. É algo moi curioso cando hai cartos para facer espectáculos para centos de miles de persoas, non hai cartos para os pequenos, non? Bueno, porque vivimos en un sistema centrado no capital, non? É dicir, a min separar a cultura ou a música do sistema no que vivimos pareceme un erro, quer dicir, temos que saber o sistema no que vivimos. Eu creo que a cultura non pode ser gratuita. Non creo na cultura gratuita. Creo na cultura que apoia a cultura. Entonces, os que xeneran cartos, na cultura que xenera cartos ten que haber unha inversión para subvencionar ou pagar a cultura que non xenera cartos, pero que é necesaria para a sociedade. E para a xente que paga os seus impostos e ten dereito a ver outros xeitos de estar, non? E outros xeitos de expresión. En espazos máis pequenos, que non podes meter centos de persoas, pero que tamén é importante que estén. Pero tamén é importante que se xeneren espazos grandes para moita xente e que estén aí, que estén axudados tamén. Entón, creo que isto ten que ser como para min na cultura, como en toda a sociedade. Os grandes teñen que pagar máis para que os pequenos teñen que sair adiante, podan sair adiante. Pero, bueno, este é o meu xeito de pensar, que non sei, non me parece tampouco tan descabellado, non? Eu o gallá fora grande, moi grande, e que tuvera que pagar un montón de impostos para que os meus compañeiros que se dedican a outras cousas e que aínda non tuveron oportunidade podan seguir facendo cousas distintas, non? Voltar a terra que vos viu nacer, onde os povos deixan ver, limpo e máis limpo sol por. Onde
os bares non fechan. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, chea de vida, chea de vida. Ten que haber un compromiso político, social e unha sensibilización plena das familias. É dicir, son as familias as que teñen que fomentar o uso da lingua cos seus fillos e coas súas fillas como un acto de militancia lingüística, porque senón é moi complicado. Claro que a xente vai a coñecer a lingua non é que non se vai a coñecer, porque polo que dis ti, toda a cultura, hai unha militancia plena cultural en galego, porque tamén é cuna tamén de alimentación. Hai un sector que é o reintegracionismo que queda fora diso e que é moi injusto tamén, porque tamén forma parte da cultura do noso país como negocio, sabes, queda fora como negocio e é algo que teremos que pensar tamén, que repensar como queremos estar, como galegos e como galegas a ese nivel. Pero que logo eso non se ve reflexado no día a día, na lingua vehicular das nosas criaturas. E como non é a lingua vehicular das nosas criaturas, non o vai a ser das nosas adultas. Creo que cometimos un erro cando se fixo a normativa. Eu personalmente creo que sí. Creo que se a grafía fose a grafía portuguesa, a día de hoxe ninguén tería xa ningún tipo de non estaríamos neste debate. Pero era outro tempo e eu creo que estarse lamentando e estar fustigándose polo que foi ou tal, pois é que é un absurdo. Eu creo que o que hai que seguir é construindo pois cara a un futuro, e creo que o convivio das dúas normativas debería de ser natural e despois o tempo dirá.